Aí, vale. Xa, Claro. por eso, más ou menos. Aí, Ah, sí. sí, vai, Eu decía aos dedos non pegarllos, porque como os outros tamén van así revoloteando por fora. 3 dedos para fora, máis ou menos. Sí, ¿no? Bueno, sí. Así. Esta ainda podo baixar un pouquiño máis, pero bueno. Pero es que si no te Claro, é que se non vai descompensada, é que esta é bastante grande. E se non, o dibuixo ainda que monte encima das letras, eu creo que tampouco pasa nada, porque vais entender que é Rosalía. No? Ainda que... O será, o non saben É que, nada. ou non van, é toda a exposición de Rosalía. Entón, eu creo que aquí... Sí, Rosalía de Castro aí, sí. E despois estaba guai o que decía María, poñerlle espazo das, e aquí máis grande familias. A idea principal era facer a man da persoa que viña ca crianza a actividade e a da crianza. E despois unha das mamis, a mamá da Aroa, aportou esta idea para que tamén puderan participar os papis ou a outra parte das familias, os outros irmáns ou, bueno, a familia que quedara na casa que tamén quixera participar, entón así desta maneira participa máis, entrelazando as mans da familia, participa máis xente. Queríamos involucrar a parte da familia que non ven que moitas veces non pode vir á actividade. Ven, que vamos pintar a man. Xa está mirando para ela, en plan, que me vas facer? Verda, Gael? Que chivo... Mira, vamos pintar a man desta cor, negra. Mira, vamos facer como vela. A pintura negra. Alá, pero moi ben, Gael? Mira, que chuli. Xa verás como nos vai quedar. Mira como nos quedou a man toda negra, negra. Mira, vamos plasmala aquí, ao carón de vela. Alá, moi ben, campeón. Alá, mira, que chuli, está perfecta. Mira a túa man. Vale. Bueno, entón, a ver, tedes que recordarme quen era esta señora porque non me acordo. Quen era? Rosalía de Castro! E que lle pasaba a Rosalía? Está de cumple, moi ben, pero xa non me acordo, esperade. Que día estaba de cumple? O 24 de... O 24 de febreiro! Perfecto. E nós, como somos tan bons, que lle imos facer un regalo, moi ben, Alex. Que era ese regalo? Un puzzle. Ese puzzle que levaba tamén uns biquiños. Moi ben, entón, uns imos recortar, outros imos perfilar, outros imos darlle un biquiño. E despois que imos facer? Pegar todo no puzzle. E cando xa temos todo o puzzle montado, que facíamos? A onde o íamos levar? ¡Ao concello! Para que? Para expoñelo ali, a que sí? Queda ben posto? Sí. Deixámolo así? Sí. A ver como nos traballaron. ¡Bravo! Bueno, a eles chegalles a figura de Rosalía, pois sobre todo pola súa produción literaria. Entón, chegalles sobre todo pois polas clases nas que se acercan a Rosalía, sobre todo en lingua e literatura. Entón, bueno, pois é un personaxe que lle resulta pois próximo, cercano, tanto polas temáticas que tratan as súas obras como un pouco por como as expresa, en ese sentido, e tamén
porque a través da música pois hai moitas obras musicais que colleron pois traballos de Rosalía para facerse tal, entón, nese sentido, pois, digamos que teñen unha aproximación bastante importante dentro do centro, máis todo que externamente lles vai chegando, entón, pouco a pouco, cada vez a van coñecendo algo máis. De Rosalía, a verdad, eu, polo menos, pouco sei, porque o que damos na escola dela, que é unha escritora galega, pouco máis. E vos? O mesmo que noi. Eu, porque de pequena, pois, miña avoa ensinábame algúns poemas, pero nada máis. Eu, porque os poemas máis coñecidos do galego son de ela, así que... Unha escritora. Para os outros, Rosalía, bueno, polo menos para min, é unha loitadora, porque nunha época bastante difícil para Galicia, onde o galego estaba casi desaparecendo, foi unha das poucas que loitou por salvalo. E sair adiante. Gracias a xente como ela, o galego saiu adiante e hoxe podemos disfrutar do que fala. A perda real de falantes na nosa lingua ten moito que ver pois, con como, de alguma maneira, se infiltran na nosa sociedade pois, por distintos medios, pois, todo tipo de mensaxes que fan que o falar galego, pois, en certos entornos, pois, resulta a xente nova un pouco costa arriba. Cando non eres galego falante por pai de forma nativa, digamos, vives nun entorno con unha gran influencia de medios, programas de televisión e de comunicación que se expresan na linguaxe dominante que é o castelán, pois, a moita xuventud se lle fai difícil, non? Se ti naces falando galego, vas falar galego moito mellor que se naces falando castelán. Claro, un pouco polo entorno que nos rodea ao falar galego, pois estamos acostumbrados a falar así. Sí, porque, de feito, cando vamos a outras cidades ou de excursión ou calquer cosa, falamos galego e tal, ás veces, e pois é como que eres moi de pobo, sabes? Ou cosas así. A ver, eu creo que hoxe en día, además, podendo ter ese idioma tan bonito que temos como o galego, xa un dos pasos que deberíamos seguir é que, por exemplo, nas escolas, algunhas materias obligaran a darse en galego. Pois, o sea, poñer faltas a xente que non fai ou cousas así para intentar que esta sociedade de xente nova volva a falar o galego como se falaba antes. Sí, porque ao final o que vamos facer sin falar galego todos ou unha gran porcentaxe da poboación é perder o galego, que foi un idioma que nos caracteriza moito. Lápices de pinturas e ceras. A ver, eu souben de Rosalía cando era pequena, fomos cos meus pais, miña irmá e meus avós á casa de Rosalía de Castro, eu nunca tal vira. Eu penso que ali foi onde empecé a, bueno, me interesou como saber que alguén en Galicia pois, que podía escribir ou... Eso, era pequena e non sabía moitas cousas, pero sí que me chamou a atención. En realidade, creo que foi casi como un despertar a que eu vivía nun sitio diferente e que era o meu sitio, que era así, que eu realmente sentía que era de un sitio. Penso que foi eso que máis me chamou a atención así de Rosalía. Mira, eu coñecín a Rosalía cando tiña 6 anos. Na conocín por un tío meu que veu de Montevideo e sentinlle falar de Rosalía. E impresionoume tanto, empezou a cantar, os meus tíos empezaron a cantar un cantar de unha poesía de Rosalía e puxeronlle música. Bueno, a mí xa se me puxeron os pelos de punta, porque foi impresionante. Rosalía foi a primeira feminista galega, porque foi a que primeiro empezou a reivindicar todos os dereitos da muller. Eu creo que foi eso, un exemplo para todo o resto. Despois, máis ou menos, a Rosalía ainda sigue sendo, siguen valendo as súas ideas, non? Como reivindicativas. Non solamente como defensora do feminismo, de feminismo frustrado para ela, porque pasou moi mal a pobre,
pero senón un amor á terra que todos sentimos, a maioría, supoño. Eso, sobre todo, amor á terra e conservar os nosos, a idiosincrasia nosa. Eso é. Querida Rosalía, 24 de febreiro de 1837 do século XIX. Sei que viñeches ao mundo cunha cruz moi pesada, mala de levar. Cargaches con ela 48 anos, que se che fixeron moi longos. Miro cara atrás e doe meu corazón por tanto que sufriches. Admírote pola túa valentía e agradezoche o grande legado que nos deixaches. Amaches a xente humilde a nosa terra como eu os amo. Por isto tes o meu agarimo e o meu respeto. Esta carta xa está nas túas mans, porque xa chegou ao ceo. Quérote, Rosalía.